Ola, chamo-me Amelia, son natural de aquí de Montederramo, licenciada en Filoloxía Clásica, pero dedicada a moitas cousas, ao turismo, a traballar no Concello, iso hai anos, de Concelleira de Cultura, presidenta da Asociación das Mulleres Rurais de aquí de Montederramo, etc. E estes últimos anos dediqueime a montar de novo que era a biblioteca do colexio, que o colexio público do Concello de Montederramo estaba ubicado aquí no Mosteiro, neste lugar onde estamos agora. No 2014 deixou de funcionar porque quedaban pouquiños nenos, entón non había maneira de mantelo con tan pouquiños nenos. Os nenos agora desplázanse a Castro Caldelas, entonces os libros que había aquí na biblioteca retiráronos e subíronos ao que era o laboratorio do colexio. Entonces eu entereime de que estaban ali, abandonados, todo trasteado, sin clasificar, nin ordenar, cheo de polvo e de humidade, e ofrecíme voluntaria para montar de novo a biblioteca. Isto foi no 2022, montei na arriba, pero é un sitio moi reducido, moito máis reducido que este, onde estamos agora, a original biblioteca do colexio e a antiga sala capitular dos monxes do mosteiro. Entonces propuxenlle ao alcalde de baixala, que me axudase algunha xente a trasladar todos os libros. Eu fomos baixando, metendo en caixas ordenadamente, porque xa tiña todo ordenado e clasificado para non ter que volvelo a ordenar. Axudaronme dúas tardes unhas cuantas mulleres do pobo, e despois, xa unha vez con todo o material aquí, xa me encarguei eu de volver a montar todo de novo, para que quede aquí unha biblioteca en condicións, a biblioteca municipal, é moito máis cómoda que ter que subir arriba para xente maior, para os neniños, e agora o que fai falta é que se lle dé uso, que sería o ideal. É un traballo moi gratificante, eu estou encantada con este traballo, disfruto aquí, entreteño, me pásanse máis horas voando, pero claro, agora desexaría que lle dese utilidade, unha vez que me sacrifiquei e me esforcei e levei o traballo en montar todo isto, pois ogallá haxa xente aficionada á lectura, aunque aquí, claro, cada vez queda menos xente maior, o concello é pequeno, pero, bueno, entre nenos e adultos, pois a ver se lle dá un pouquiño de uso, que sería o ideal, o que nos gustaría a todos.